por vir. Bueno, brevemente, porque esto ha sido una historia un poco longa, vamos a seguir trabajando en ella, esperamos seguir o bran que ven, recuperar máis a figura de Maruja, fundamentalmente o caderno que Maruja dibuixou en Burón, que é o fío fundamental de todo isto, ¿no? O sea, Maruja Mallo pasa un bran aquí en Bueu, que é o bran de 1936, e ela en Bueu ven acompañada dun mozo que ten nese momento, que é Alberto Fernández Mezquita. Os dous están na praia de Beluso, tiñan amigos daqui de Bueu e amigos que pasaban tamén brans en Bueu, e Maruja aproveita ese tempo para dibuixar un caderno. Ese caderno viaxa con Maruja nas peripecias que suceden a partir de ese bran. Sabedes que o bran do 36 é cando España sufre un golpe de Estado, eles teñense que marchar, teñense que exiliar, Maruja acaba vivindo en Bos Aires, o caderno acompañana ata Bos Aires, Maruja vive en Bos Aires pois durante aproximadamente 30 anos ata que volve a España esporádicamente, logo está entre Bos Aires e España ata que ven a instalarse definitivamente en Madrid. O caderno pasa a mans cando Maruja falece dun coleccionista galerista madrileño co que nos estamos en contacto. Foi un caderno prácticamente descoñecido, porque nunca é que se amosase na súa totalidade, xa, polo que nos sabemos, o caderno viaxa por primeira vez a Galicia cando se inaugura o Centro Galego de Arte Contemporáneo en Santiago cunha exposición antolóxica de Maruja, e aí mostrase o caderno pero dentro dunha vitrina, non? O sea, e ademais, bueno, cunha orde explícita do propietario, que é este galerista madrileño, de que non se poden reproducir os dibuxos de Maruja. O caderno volve viaxar a Galicia nunha exposición moi recente que se fixo no Marco de Vigo, que trataba sobre mulleres galegas pintoras, máis ou menos desde a época das mulleres da generación de Maruja, pois estilo Julia Minguillón e outras pintoras galegas, ata pintoras da actualidade. O caderno volve a vir a Vigo, tamén está guardado dentro dunha vitrina, e aí xa se podía ver algún dos dibuxos. A relación ao longo dos tres anos de Maruja con Bueu foi se acrecentando. De feito, este ano que se lle dedicou a Maruja Mallo, sí que se expuseron ou se fixeron copias de algúns destes dibuxos do caderno, e estuveron nesta sala tamén, que se dedicou unha exposición a Maruja, do homenaxe a Maruja, e estuveron expostos eses dibuxos do caderno de Bueu. Realmente son unha serie de dibuxos moi interesantes. O caderno é un caderno de tipo escolar, que seguramente Maruja ou ben cando veu a Bueu traía con ela, ou incluso podemos pensar que o mercou en Bueu. Son dibuxos feitos con lápiz e son apuntes do natural. O sea que Maruja, as persoas, caras fundamentalmente, ou bustos de persoas que ela consideraba plásticamente interesantes, pois faille unhas copias. Tamén dibuxa moito material relacionado co mar, cos mariñeiros, da vida dos mariñeiros, que era, penso eu, o que a ela lle interesaba máis. O sea, aparellos, artes de pesca, peixes, cunchas, todo ese material é o que compón o caderno de Maruja. Claro, a nós interesa-nos moitísimo recuperar, a Bueu interesa-lle moitísimo recuperar o caderno, non? Que o caderno se xa coñecido. O caderno, en principio, non ten nome, chamamos de caderno de Bueu, caderno de Beluso, e bueno, eso tenemos que solucionar, a ver finalmente como é que se vai chamar o caderno, non? Si pensamos que Bueu e Beluso prácticamente son a mesma cousa, e que unha vila é máis, digamos, unha das parroquias de Bueu que se alimentan, e incluso Maruja cando está aquí en Beluso, porque ela, cando ese bran que pasa en Bueu, viven en Beluso, bueno, seus amigos vivían en Bueu porque tiñan contactos con ese famoso grupo de artistas, de intelectuais, que por múltiples coincidencias que xa contaremos noutra ocasión, acaban pasando temporadas ou vivindo temporadas longas en Bueu.
a nosa, e de onde sae esta exposición? Esta exposición é unha homenaxe a ese caderno de Maruja. Nos fixemos unha convocatoria este inverno de dibuixantes de Galicia, unha convocatoria aberta aquí en Bueu, no mes de maio, de acudir a Bueu, dibuixar, digamos, para conectar con outra exposición que celebráramos o gran pasado tamén nesta sala, que titulamos A permanencia do invisible, e a metáfora era traballar sobre eses invisibles que podían permanecer de cando Maruja estuvera aquí en Bueu na actualidade. E iso é o que recolle esta exposición, que eu penso que está moi ben e que podedes agora ver a partir desta presentación, pero vamos, eu parín que recolle moi ben o que era o espírito que nós queríamos dar a este segundo caderno de Maruja Mallo de Bueu, este segundo caderno de Bueu, e a idea das persoas que estuvechedes aquí ese domingo de maio dibuixando, bueno, pois as casas, as praias, a xente de Bueu e todo iso, non? Basicamente, isto sería a contextualización desta exposición e deste segundo caderno de Bueu. E nada, máis nada, moitas grazas. O Concello de Bueu, máis, aquí temos o concelleiro, tamén a Deputación de Pontevedra, que é o deputado de Cultura, por agora, pois non será a Deputación de Pontevedra, será a Deputación de Bueu, pero deixámolo para o futuro. Entón, bueno, o Concello, pois, como sabedes, en Galicia, este ano se dedicou a Maruja Mallo, o ano, igual que o ano pasado a Castelao, e, desgraciadamente, se lle fixeron moi poucas exposicións. O Museo de Pontevedra fixo algo, a Diputación de Lugo tamén, algo en Viveiro, e moi poucas cousas, e precisamente foi o Concello de Bueu quen se molestou máis, quen apoiou máis, quen fixo máis cousas por Maruja Mallo, e sobre todo, Maruja Mallo, sobre todo expandir, facela visible, non? Se fixo un mural grande, na Casa do Pobo, despois tamén as que fan as alfombras fixeron unha cousa moi especial, as alfombras que tían un carácter religioso, ahora ten casi un carácter laico, e fixeron moitas alfombras, no primeiro de maio, non? Que coa festividade, máis ou menos, os temas de Maruja Mallo, e o Concello tamén invitounos a nós, a Xaime e a min, a ver que facemos este ano para esta exposición, que todos os anos vamos repetindo. A primeira exposición antes da que falou foi unha cousa nosa tamén sobre o mar, o huevo, etc. E nós pensamos, pois, en unha xente que vai aos sitios feicadadas, que son os urban sketches, pero máis auténtico, máis enxeble, son os bosquejeros de Santiago, preguntamente a Coruña, de Marín, de Cangas, hai varias rapazas tan pequenas de Cangas que tamén traballaron, hai aquí cursos de xente moi nova, tamén hai que pensar no futuro. Entón, un pouco, Nanda máis eu, que somos un pouco os comisarios, xendo con Xaime, fixemos un pouco todo isto, pois Nanda os vai explicar, como representante dos bosquejeros, de que vai iso dos bosquejeros, urban sketches, estas cousas que están así, moi de moda, moi de moda. Pois nada, que Antón se puso en contacto un pouco comigo por como representante de bosquejeros. Nosotros somos los que ahora están tan de moda, que son los grupos de cuadernistas, el movimiento es mundial, se llama Urban Sketcher, y luego vas bajando y hay grupos por todo el mundo. Entonces en Santiago, en nuestro grupo se llama Bosquejeros, y lo que hacemos son quedadas para dibujar y disfrutar de dibujar. En nuestro grupo hay gente de todas las edades, y hay desde artistas más o menos consagrados a gente que a los 60 años de repente dice, pues a mí me gusta dibujar. Entonces lo que hacemos es quedadas, vamos con nuestro cuaderno y dibujamos pues, lo que vemos, a veces vamos en terrazas o a veces lo que hacemos son quedadas grandes. Y esta ha sido una quedada que era una maravilla, ¿no? Pero nos dijo, joder, dibujar el segundo cuaderno de Maruja Mallo en web. Pues bueno, todo el mundo se quiso apuntar. Yo creo que más de la mitad de los que han expuesto aquí son del grupo Bosquejero. Y ya digo, somos un grupo totalmente abierto, nosotros funcionamos con la sede en Santiago
pero hay grupos por todos lados, nos movemos por las redes y lo bueno es que tú vayas a donde vayas, puedes contactar con un grupo y sabes que hay tal día, tal quedada, vas allí, dibujas y ya está, y conoces gente. Entonces, pues nada, que aquí hay gente que ya más o menos, no sabía que existía esto, pues que sepáis eso, que luego lo que nos une es lo que nos gusta, cómo disfrutamos dibujando. Claro, está diciendo que habéis pasado de Vigo, estamos poniendo la frontera, no podemos dejar, tenemos que, en venta de asienda web, se no sabe dónde aparcar, bueno, que guay, bueno, tenemos eso, que web ten esa cosa tan interesante, pero también hay una coincidencia que hubo un tiempo que falaba Xaime de esos intelectuales en el año 36, pues estaba Xón Carballeira, que era el alcalde, que también tenemos un proyecto, Xaime Maiseu, de potenciar pues, toda esa época, toda esa gente, artistas, intelectuales, etc., que creo que es muy importante. Y resulta que en la actualidad también hay una serie de intelectuales que nacieron en Bueu, intelectuales, músicos, que están en las mejores orquestas del mundo, Berlín, etc., aquí está el país de ellos, Berna. Os poetas, pois non podemos, temos uns poetas. Levantamos pedras e saen. Hai un alcalde que está por aí, que estudou comigo, e a filla, bueno, a ganar todos os premios. Outro alcalde que está ahora, a filla, a ganar todos os premios. E tamén fillas que non son alcaldes, tamén ganan todos os premios que andan por aí. Así, que creo que as mulleres, ademais son mulleres, todo. No concello tamén, entón aí todo se pega. Todo esta é unha cousa fantástica que haxa unha serie de intelectuales que agradecemos, Salvador, Arturo, que anda por aí, que están traballando sobre estas épocas e tal, filósofos, aquí, Santi, etc. Hai moita xente que é moi interesante, non? Xaime, que tamén, que escribe, pensa, escribe e tal. Bueno, hai unha boa época agora, un pouco esa época despois, e tamén hai un apoio, eu quero agradecer, desde o meu punto de vista, pois ao Concello. É dicir, cando lle presentamos un proxecto, parece que xa temos o sí por adiantado, decir que é unha maravilla, a ver se anda Framil por aí, porque o que coordina todo isto está por aí. O que coordina todo isto, pois, Xavier Framil é unha peza fundamental, e Tensi, que tamén nos axuda, porque calquer cousa, hai este error, ao momento se soluciona, e xa digo, nos apoyan, este ano el mismo dixo, bueno, en vez de unha semana vamos a ampliar un pouco máis, e, bueno, de verdad que nós, Xaime Maiseu, estamos moi agradecidos ao Concello de Bueu, a Diputación tamén, que apoyen todas estas cousas. Tamén é apoyar o Bueu, que é unha cousa importante. Para un pouco rematar, vamos a seguir, continuar con toda esta dinámica, isto xa é, por decirlo así, un comezo, e agradecer sempre á Diputación que coordine, que colabore con todas estas cousas, posiblemente se faga unha especie de cuaderno, resume un pouco de todo isto, así queda como un segundo cuaderno, para esperar a ver si podemos editar o primeiro cuaderno, ese famoso cuaderno de Maruja Mallo, este dado de facsímil, estamos un pouco traballando neso, e a ver si se pode facer eso. Todo o paso a Xosé Leal, que Concelleiro de Bueu, diputado da Diputación de Pontevedra por ahora. Ben, boa tarde a todos e a todas. A verdade é que a mí me din que son chavinista cando falo de Bueu.